Galicia en bicicleta, sen caer na cuneta. Hoxe, Porto do Son. Está cheo de carrachas, mirade, mirade, mirade. Qué puto asco, tío, vámonos de aquí, vámonos, vámonos de aquí. Puerto del Sonido, en castellano. Que mal suena la virgen. Empezamos a subir o Iroite, o monte máis alto de Porto do Son. Mirade esto, un mapa guapísimo. Un mapa pa ir tomar polo cu. Está todo nublado, pero fai moito calor e bochorno. Galicia, julio, ola de calor. Chegamos ás nubes. Ahora teño frío, eh. Cúndeme la vida. Base militar Eva 10. Aquí víronse extraterrestres. No ano 1970 e algo. Extraterrestres non vimos, pero cabalos uns cuantos. La canción del cabaliño, tío, ¿cómo era? Cabaliño, pa, pa, pa. Caballo homosexual de las montañas. Tamén val. Parece que estamos en Escocia. Como haxe un acantilado imos tomar polo cu. Buah, esto está empinadísimo. Nah, temos que parar. Está aquí el camino, tú. Pero pódese baixar? Que? Non había camiño? No, parece que no. Hai que volver polas pedras para arriba. Me cago en... Como baixamos por aquí sin afusiñar? Con cuidado. Sí, cuidado os collos. Próxima parada, Monte Enxa. Dentista. Caballo homosexual de las montañas. Ne! Guapísima esta baixada. Había camiño nas pedras. E mirade que vistas na cima do monte Enxa. E tamén vimos vacas, mirade que bonitas. Pero sabedes como me gustan máis? Así. Aí está. Casi kilo e medio de carne, eh? Cuidado. No asador Doña Teresa de Anxelo, en Porto do Son. Mirade que pintaza. Así é como me gustan as vacas. Locura, eh? Enchímonos a comer, eh? Ojalá que este capítulo non sea Galicia en bicicleta cazando na cuneta. A seguinte parada antes de volver ao punto de partida foron os castros de Baroña. Teño ganas de cagar o chuletón, pena que non teñamos o río Sar cerca. Eu por min quedaba aquí xa toda a puta tarde. E acabamos donde empezamos, en Portosín. Mirad un rastrillo de mar, chaval. Ao final fixemos 70 km con 1400 metros de desnivel. Quen lle dera ao río Sar que estivera tan limpo como esta ría. Me cago en Dios.